Sí, bueno, pois moitas gracias por vir como cada venres esta rolda de prensa na que xa paso a informar dos asuntos máis destacados que vimos de aprobar na Xunta de Goberno recién celebrada. Precisamente, hoxe aprobamos a listaxe provisional dos 43 beneficiarios da liña de axudas en réxime de concorrencia competitiva que convocamos dende a Deputación de Lugo por un importe de 110.000 euros para as entidades sen ánimo de lucro que están asentadas ou que teñen o seu ámbito de actuación nas reservas da biosfera, Terras do Miño e os Ancares Lucenses e Montes de Cervantes, Navia e Becerreá, que, como saben, son as que xestiona a Deputación de Lugo. Estas subvencións están destinadas a apoiar proxectos medioambientais no ámbito rural que poñan en valor o patrimonio natural, cultural e paisaxístico. Forman parte da estrategia que promovemos dende esta institución provincial para impulsar e favorecer o cuidado das reservas da biosfera que xestionamos dende aquí e, ao mesmo tempo, impulsar o desenvolvemento económico sostible destes territorios contando coa participación do tecido social e productivo de cada zona. Esta xa é a cuarta edición desta liña de axudas que iniciamos no pasado mandato e que, dado o éxito acadado, incrementamos hai un ano cun orzamento que supera o 30% no anterior, ata acadar os 110.000 euros. Este é un aumento que nos permite desenvolver máis proxectos de dinamización no territorio reservas da biosfera xestionado pola Deputación de Lugo. De feito, creo que convinte dicir que cada ano estamos rexistrando un aumento na presentación de solicitudes e acadamos nesta ocasión un total de 47, o que confirma a boa acollida que ten esta iniciativa entre o tecido asociativo e permítenos así avanzar na promoción do coñecemento e do desenvolvemento sostible destes territorios. Tamén quixera destacar o traballo e o esforzo que realizamos dende esta institución, dende a Deputación de Lugo, nos órganos das reservas da biosfera, tanto nos de participación como nos órganos de xestión, xa que as entidades e asociacións son parte activa a través deses órganos de participación. Con esta liña de subvencións recoñecemos tamén a súa importante labor que levan a cabo durante todo o ano para poñer en valor o territorio, para dinamizar a actividade social, cultural e económica do noso rural. En concreto, destinamos un total de 60.000 euros para actividades na Reserva da Biosfera Terras do Miño e 50.000 para actividades na Reserva da Biosfera dos Ancares Lucenses, repartidas en axudas que van entre os 1.000 e os 7.000 euros por cada un dos proxectos presentados que acadan estas subvencións. Na listaxe provisional que aprobamos esta mañá e que se vai a publicar no Boletín Oficial da Provincia para a vindeira semana, figuran iniciativas moi diversas, tales como mellora de camiños, tarefas de conservación de contornas naturais, desenvolvemento de xornadas de divulgación e promoción do territorio, obradoiros de artesanía, actividades educativas con colexios vinculadas á agricultura ecolóxica ou a celebración dun documental para difundir os recursos naturais das reservas. Como poden ver, actividades moi variadas, pero que en definitiva promocionan e promoven a actividade no territorio. Unha vez que este publicada esta listaxe no Boletín Oficial da provincia de xeito provisional, esas asociacións, esas entidades van a contar con un prazo de 10 días hábiles para poder presentar alegacións se non estiveran de acordo coa resolución e que empezan a contar o día seguinte da súa publicación. Unha vez resoltas as alegacións de habelas, pois sería a publicación definitiva e, polo tanto, xa pasarían a ter concedidas definitivamente as súas axudas para executar todas esas actividades de desenvolvemento do territorio ás que me acabo de referir. En outra orde de asuntos, hoxe tamén aprobamos licitar por un importe de 204.600 euros a adquisición de 3 vehículos berlinas híbridos enchufables para o parque móvil da institución provincial. O obxectivo deste contrato é renovar e modernizar paulatinamente a frota, adaptándonos ás exixencias da normativa europea que limita as emisións de dióxido de carbono, de CO2, na circulación urbana. Estes novos turismos van a sustituir a outros 3 vehículos de combustión do parque móvil que superan
cada un deles os 500.000 kilómetros e os 20 anos de antigüidade. E xa remato informándolles de que nesta reunión de hoxe aprobamos tamén a solicitude do Concello de Sober para investir remanentes do Plan Único do 2024 en novas actuacións. En concreto, van a destinar 6.349 euros para levar a cabo melloras en varias vías municipais que afectan as estradas que van de Cerceda a Vilar de Mouro, de Cadaval a Vilachá, de Amandi ao Lameiro, de Santiorxo a Bulso, de Bulso a Santa Cruz e a que vai de Liñarán, tamén nas vías de Beleigaz a Xanimol, de Xinamol a Veiga, de Neiras a Bacariza e de Aboardilla a Arroxó. E, por último, a estrada que vai dende San Martiño a Vilela, todo isto no Concello de Sober. E tamén saiu adiante a solicitude do Concello de Barreiros para modificar investimentos a cargo tamén do Plan de Deputación 2024. En este caso, a entidade local, o Concello de Barreiros, destinará 217.780 euros a rehabilitar o colector de saneamento que se viu afectado no barrio de Carriceiras, na parroquia de Santiago de Reinante, e que ten unha incidencia moi importante sobre a edar desta parroquia. E pola miña parte, pois nada máis, a vosa disposición, se hai algunha pregunta, que vexo que non. Moi ben, pois moitas gracias.